nas aldeas. Entonces, digamos que nos identificamos moito, a xente identifícase moito cas cousas que nos levamos e vennos como máis asequibles. Tamén facemos pedagogía para que logo esa mesma xente ou a xente xove nesos lugares poida acceder a obras de outro tipo. Entonces, por iso nace a federación, por iso nos arriscamos a isto da formación, tuvo unha acollida excelente. Cando nos metemos nesto non tiñamos nin... O sea, preveemos moitísimas cousas, non fixemos unha lista de todo o que íbamos ter que facer. Non nos chegou a nada esa lista, podo asegurar. O sea, ainda onte nos demos conta de que nos faltaban algunhas cousas. Cada día a lista ibas facendo máis grande, máis grande, máis grande, máis grande, porque entón onde te das conta que tens que ter todo controlado. Quero dicir, desde o diseño do díptico e do tríptico, co que tamén nos axudaron moito na Deputación, de verdade, que foron os nosos proxenitores neste nacemento, pois hasta, bueno, que sei, un montón de cousas, hasta o que vai necesitar o formador, hasta os deberes que nos poñen antes de empezar, etc.